O campamento urbano do Concello de Noia desenvolverase entre o 4 de xullo e o 12 de agosto en 3 quendas de 2 semanas cada unha. O horario será de 9:30 a 2 e ofrecerase tamén a posibilidade do servizo de madrugadores e de recollida tardía. Para dar cobertura ás familias que non lles é suficiente con este período, o Concello e a AMPA do Colexio Felipe de Castro chegaron a un acordo para organizar outro campamento de conciliación. Como ben sabedes, dende hai xa uns anos o Concello de Noia colabora cas AMPAs dos dous colexios públicos da localidade, con Cabarquiña e con Bergondo, e para que eles tamén pudesen facer os seus campamentos e desta maneira pois ter os rapaces un pouco repartidos e non todos xuntos nun único campamento e dar máis cobertura de plazas ás familias da nosa vila. Este ano, ademais, chegamos a un acordo ca AMPA do Colexio de Bergondo e este campamento de conciliación que se vai a facer no colexio vai a dar cobertura non só aos rapaces do seu propio cole, sino a calquer rapaz da vila cuyos pais teñan a necesidade da cobertura que nos vai a dar este concilia de verán. Este concilia desenvolverase nas instalacións do centro educativo dende o 23 de xuño ata o 7 de setembro, cubrindo así toda a tempada non lectiva. Nós organizamos 3 quendas tamén, unha do 23 de xuño ao 4 de xullo, porque aí daría comezo tamén o campamento de Noia, outra quenda do 4 de xullo ao 16 de agosto e outra quenda desde o 16 de agosto ao 7 de setembro. Entonces, nós cubrimos do 23 de xuño ao 4 de xullo, do 16 de agosto ao 7 de setembro, datas que no Concello non puderon abarcar. O precio vai estar exposto nos carteles, varía dependendo da quenda. A quenda 1 ten un precio de 25 euros, a quenda 2 de 60 euros e a quenda 3 de 35 euros. Os interesados en asistir a calquera dos campamentos poden inscribirse a partir de mañá. Para o do Concello deben presentar a solicitude no rexistro, mentres que pro de Bergondo poden contactar coa AMPA.